actuar en estruturas de edificacións a medio construir ou cambiar o uso de baixos comerciais a vivenda, dúas alternativas que o sector inmobiliario ve factible para contar con máis oferta no mercado con inmediatez. A falta de oferta no mercado inmobiliario é unha das causas que provoca que o prezo da vivenda siga incrementándose. Os profesionais do sector barañan diferentes alternativas para mellorar a situación e poder contar o antes posible con máis vivendas. Unha delas, recuperar estruturas a medio construir que se poden atopar en diferentes puntos da comarca. Feito por aquí pola zona, aí quedan algunhas estruturas. Que pasa? Que como eso tamén son en procedimientos, moitas deles ainda están en xudiciales e están por aí en cosas que son complicadas, non? Entón, eso sería o ideal, porque realmente unha vez que se poñen no mercado, como son obras que xa están a medio facer, ou en algúns casos un 70 ou un 80%, eso sería ideal, porque ao mellor en 6 meses tes vivenda no mercado, mentras que si ora colles un chan e te pos a facelo desde cero, con proxecto, licencia, obra, pois ao mellor baste a 2 ou 3 anos como moi pronto, mentras que ese tipo de obra sería ideal, porque de feito ainda quedan algunhas. En Ribeira hai varias, por aquí en Boiro tamén algunha cousiña, en Palmeira, e eso sí sería ideal. Os profesionais tamén reclaman aos concellos que se facilite o cambio do uso dos baixos comerciais, algo que está a demandar a veciñanza. Porque hai baixos comerciales que levan 20-25 anos parados e, bueno, eso creo que o futuro deles pois un pouquiño sería o que nos axudaran ou que axudaran a posibles interesados a facer o cambio de uso, porque eso tamén pondrías vivenda no mercado, en prácticamente 5 ou 6 meses terías vivenda no mercado. Outra das causas de que haxa pouca oferta de alugueiros é o medo que hai entre os propietarios. Por tema pola ocupación, que é o que pasa, que a veces tamén a xente pois ou ben non alquila ou ben pasa directamente á venta, si o ten moito tempo parado, porque, como vos decía, as leis, os cambios de lei asustaron moito os propietarios, non? O sea, o non deixar actualizar as rentas según IPC, pois o tema, pois o mellor un pouco as familias vulnerables que non poidas, que haxa problemas e que, digamos, que a mellor pois non os plazos de desahucios que se alarguen moito. Entón é certo que iso creou moito medo nos propietarios e sí que se retiraron moitas propiedades do mercado de alquiler. Xa que apunta que hai moita picaresca no referente ás ocupacións. En ese aspecto. E entonces que pasa? Entre que se declara vulnerable ao mellor e resulta que non é, pois pasa un ano ou dous. Entonces, claro, tamén é certo que é un pouco unha burbuja, non? Que aí se sale máis cando hai unha persona que hai un problema que non paga, unha persona ten un inquilino que non lle paga ou ten algún problema, pois normalmente se comenta máis. Entonces, que pasa? Eso fai un pouco burbulla, un pouco, digamos, altavoz, entón a xente tamén se asusta, non? E se tes un conocido, oye, pois a mí pasoume isto e tiven este problema, entón o teu conocido a mellor di, ui, espera, a mellor non o alquilo. Entonces, claro, son noticias a veces que van, pero sí que é certo que hai moito medo en ese aspecto. E sobre todo o tema da ocupación, que hai xente que cerra e, oye, pois a veces dices, mira, prefiero non alquilar ou ter un problema ou que teña un inquilino aí que non me vaya a pagar. E lamenta que coñecen casos de que os propietarios se teñen atopado pisos na Quizado, en ocasións con danos nos que tiñan que investir altas cantidades de diñeiro para reparar.